aplauso para as nosas artistas e, por favor, que suba a nosa presidenta da Diputación de Pontevedra, Carmela Silva, para acoller a bendina deste festival. Hola, boas tardes a todas e a todos. Un placer tervos aquí. É unha honra. Sabedes o moito que me gustades. Creo que sodes unhas artistas top. Queríamos que nesta sede da Deputación de Pontevedra as mulleres tiveran un espacio de visibilidade. Por certo, o seu, o que lles corresponde, o que é noso. E queríamos facelo ligado á cultura. Durante séculos as mulleres tivemos negado a posibilidade de dedicarnos á cultura e tamén á música, tamén non podíamos dedicarnos á música. De feito, houve moitas compositoras que as súas composicións as firmaron os seus irmáns, os seus compañeiros, os seus familiares. Pero ese o ten cambiado radicalmente, porque nós as mulleres estamos decididas a ocupar todos os espacios. E, dende logo, na cultura en Galicia está vendo un cambio, unha verdadeira revolución que ten nome de muller. E se isto é visible en todos os eidos, na literatura, no teatro, no cinema, donde todavía é máis visible é no ámbito da música. Grandes mulleres que se dedican á música. E hoxe, pois vamos a ter o privilexio de vivilo en primeira persoa. Eu lles quero dar as gracias a todas e a cada unha delas, porque ademais son mulleres moi comprometidas tamén coa igualdade. Non solamente fan música de calidade, sino que son mulleres libres, que deciden a súa vida e que adican á música, pero tamén coas súas normas, e non con as normas que lles queren impoñer aqueles que creen que o mundo solo se mira con un ollo. Pois non, o mundo se ve con dous, e un deles é lila. E iso fai que sexamos todas e todos moito máis felices. E poñía no vídeo, e isto só é o comenzo. E sí, isto só é o comenzo. Aquí, nesta sede da Deputación, de que haberá moitas actividades, música, dende logo, música con talento femenino, por supostísimo, imos poñer en marcha un proxecto moi potente no que as mulleres que se dedican á música poidan ter espacios e poidan ter recursos para poder comenzar, para poder continuar a súa carreira musical. E imos dar moito que falar. Bueno, eu non. Elas van a dar moito que falar porque xa dan moito que falar. Moitísimas gracias. Disfrutemos e seamos felices con elas, coas mulleres da música. Ponemos para una foto, por favor, Carmela, una foto. Eu creo que nos ponemos así, mellor. Abaixo. Gracias, Carmela, por estas palabras de ánimo e inspiración. E agora ya así que se comezamos o noso concierto. Gracias a todos por subir. Más desertas, percorrer el camino, combatiendo a secar, portadora de vida, faireos na terra, chover con forrar, se tapa e chuvia, que no ten como calamidade, te mete a mollo con furia. Ay, ay, ay,
gloria. Soñaba que lloraba pero en DeLorean. Paraíso sin futuro que te atrapa, te da todo y te lo sacas, hasta el muro escapa. Te agarras seguro y la verdad pareces mata. Cuando ya se había ido volví te remata. Lo recuerdo todo con una mala resaca. Saca tu culo que hay mucha falsa plata. Que no es solo una, que te ama de verdad, sí, yo de eso estoy segura, pero su forma no es igual, no, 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 difiere de lo tuyo, nunca confesará, siempre te manipula, si te miras de verdad, tu autoestima, tu nombre es un cabrón, tu nombre es un cabrón. Olvidado, no pretendas nunca te arrepientas de solucionarlo. Pasará de nuevo por tu lado todos esos círculos que están abiertos.